Este é o lugar onde foi atropelada esta mañá unha rapaza de 12 anos. O suceso producíase sobre as 8:30 cando a nena que se dirixía ao colexio cruzaba por este paso de peóns. Un camión de reparto investiuna e ela quedou atrapada nos baixos do vehículo. Pois nos entramos ás 9 da mañán, ás 9 menos 10 pasábamos por aí, nada, se estaba xa desplegado un dispositivo enorme. Digo, parecer o que pasou foi que atropellaron a unha rapaciña pequena. Creo que foi un camión ou algo así, nada, estaban aí os bombeiros, a policía local, a Guardia Civil, había un pouco de todo. Cortaron a carretera toda para que pudieran traballar mellor. Nada máis, despois estamos na radio que, pois eso, que había sido unha rapaza pequena que está en estado grave. Ata aquí trasladáronse os bombeiros para levantar o vehículo e liberar a rapaza. Tras recibir atención médica na ambulancia, os profesionais sanitarios evacuaron a moza ao Hospital Provincial de Pontevedra. Eu só mirei que estaba aí o camión parado, que estaba a rapaza debaixo, e estaban intentando sacar. A media hora chegaron os bomberos, ou un cuarto de hora. A ambulancia, a policía e iso, pero pouco máis supen. Depois quitaron e marchou a ambulancia con ela, non sei. Os veciños da zona aseguran que este non é o primeiro atropelo que se produce neste paso de peóns. Non sei se moitos, pero algúnos e graves, porque moita xente vendo Ponte da Barca, hai unha curva sen moita visibilidade, hai un paso de peatóns, entonces aí levanse a varias personas por delante xa, polo menos. E aí no cruce tamén, porque, bueno, ás 9 da mañán hai moito tráfico, a xente vai a 1000 por hora para ir a traballar, os nenos van a 1000 por hora para entrar no colexio. A rapaza topase no Hospital Provincial con pronóstico reservado, mentres a Policía Local de Poio trata de esclarecer as circunstancias deste terrible suceso.